Día. Señora conselleira, Audasa vai batir un récord mundial. Vai incrementar as peaxes da AP9 4 veces nun ano. Subiu unhas ou un de Xaneiro, ou 1,9%, porque as autopistas teñen garantido por lei que as peaxes suban o mesmo que a inflación. Un dereito que non teñen os pensionistas, pero sí as empresas das autopistas de peaxe. A segunda será do 1% durante 20 anos como consecuencia do acordo de novembro de 2011 entre o ministro Blanco e Audasa. A terceira será un 0,9% en todas as peaxes como consecuencia do acordo de 2013 entre a ministra Pastor e Audasa. A cuarta, da cal ainda non sabemos ni cuándo ni canto, polo acordo entre Feijó, de la Serna e Audasa. É un escándalo subir 4 veces nun ano os precios xa abusivos da AP9. O incremento acumulado estará posiblemente na contorna do 5%. Escándalo, roubo, atraco a punta de peaxe, señora conselleira, lle deixo elexir o nome que queira. Audasa é un poder fáctico enorme. Da igual quen estuvera no goberno. A que manda é ela. Ata foi quen de contratar de figurante a M. Rajoy para a pantomima de grande do 30 de decembro. A estrategia de Audasa é inaceptable e por iso está rexeitada pola inmensa maioría do pobo galego. Unha estrategia inaceptable que só se pode entender dende a complicidade do bipartidismo rotatorio que gobernou o Estado español. Audasa primeiro conseguiu prolongar ata o máximo legal, 75 anos, o período da concesión para explotar a AP9. Todos sabemos quen foi. Aznar, en 2003, lle deu 25 anos máis para explotar nos ata o ano 2048. E hai que decilo, Audasa é a autopista de peaxe que ten o maior período concesional de todo o Estado. Para que se entenda ben, antes do ano 2026 van rematar as concesións de todas as autopistas de peaxe da primeira xeración, as licitadas antes de 1976. Todas agás unha. Cal? A AP9. Cando xa teñan pasado 31 anos de que a AP6 remate a súa concesión, os galegos, as galegas, seguiremos pagando as peaxes de Audasa. Unha vez que se asegurou o negocio, Audasa mudou de estrategia. E a partir de aí, de ter o período legal máximo, a súa estrategia foi subir as peaxes garantíndose incrementos por riba do resto das empresas con acordos co Ministerio de Fomento. As peaxes máis caras, conselleira, na peor autopista do Estado. Porque Audasa é a empresa que ten o maior número de reclamacións presentadas polos usuarios, é a empresa que ten o menor número de empregados por quilómetros e é, na provincia de Pontevedra, a autopista con maior sinestralidade. A AP9 supón o 3% do total dos usuarios da rede de autoestradas estatal, 3% dos usuarios, pero ten o 19% das reclamacións presentadas. Un mal servizo que ten como causa a súa política laboral. Audasa é a empresa, señora conselleira, que ten a peor ratio de personal por quilómetro. Non entre as peores, a peor, e non por unha pequena diferencia. Audasa ten 0,37 empregados por cada quilómetro. A media das autopistas españolas é de 1,05. Habería que triplicar a plantilla de Audasa para que tivera unha ratio similar á media do Estado. Audasa é un negocio redondo para os seus accionistas. A fórmula é simple. Ser un monopolio que explota unha concesión pública dun goberno amigo con tarifas abusivas e custos reducidos. Nos últimos 20 anos, Audasa recaudou 2.344 millóns de euros en peaxes, que se transformaron en 1.900 millóns de euros, a un economista que produce, en fin, certo escalofrío decir esta cifra, en cash flow, en beneficios antes de impostos e amortizaciones. De cada 100 facturados, 81 beneficio bruto.
En esta sala hay algunos empresarios, dos ambos lados, 81% de beneficio sobre facturación. Una vez que paga, que dota amortización, se paga gastos financieros, Audasa ganó, dende ano 97, 1.181 millóns de euros. Isto é beneficio neto, neto, no peto, o 50% do que factura. Unha empresa só pode gañar o 50% do que factura se actúa en réxime de monopolio de facto, porque esta rendibilidade non se corresponde cunha empresa que está nun mercado competitivo. A Central de Balances do Banco de España di que a rendibilidade media sobre venta, sobre facturación dunha empresa en España, é do 7%. A Audasa ten unha rendibilidade que multiplica por 7 veces o 700% a rendibilidade media dunha empresa en España. Vou facer un xogo teórico. Se Audasa tivera a mesma rendibilidade, por exemplo, que Inditex, unha das mellores empresas do mundo, podería baixar as súas peaxes un 30%. Se Audasa gañara o mesmo que Inditex, 14% sobre a súa facturación, podería baixar as peaxes un 30%. Por eso, as peaxes son abusivas e veñen a demostrar que existe unha ampla marxe para que Audasa poda ter unha política tarifaria diferente, con precios máis baixos, coa única condición de ser unha empresa que teña un beneficio normal. Bueno, normal non. O doble das empresas de media en España e o mesmo que unha das mellores empresas do mundo, non? Bueno, pero o debate sobre o futuro das autopistas ten que ir máis alá das peaxes, non? Isto é un tema urxente hoxe, pero ten que ir máis alá. Porque levamos tanto tempo pagando peaxes que ás veces nos esquecemos da anomalía que supón a existencia de autopistas explotadas por empresas privadas. Isto é, tramos privatizados da rede estatal de estradas explotados por grandes grupos do lobby bancario constructor, que convirten en negocio privado o que debería ser unha infraestructura pública de transporte por estrada. Sin embargo, situacións como a do colapso da AP6 pola neve nos recordan que son anomalías privatizadoras, do mesmo tipo que os colexios e os hospitais concertados co público. Son infraestructuras de propiedade pública que o Estado privatiza a través dunha concesión. Negocio privado explotando servizos públicos, porque a mobilidade é un dereito máis da cidadanía e o Estado ten a obriga de proporcionar. Hai algunha noticia positiva, e é que no ano 2018 se abre a posibilidad de que acabemos con esta anomalía. No ano 2018 o Estado ten que rescatar os 600 kilómetros das radiais de Aznar, que xa son públicas. Entre o ano 2018 e o ano 2021 hai 1.000 kilómetros de autopistas, a primeira a A6, que supoño que o seu goberno non terá a vergoña de volver a privatizar logo do colapso da neve, que pasan a ser públicas. E é aí donde temos que inserir as nosas propostas e ideas sobre a AP9 que se sintetizan nunha idea: recuperar a AP9 para o público. Porque non estamos só a falar de peaxes abusivas que transforman a explotación dunha concesión na extorsión a un país. Non falamos só da mala calidade do servicio que fai de Audasa autopista con máis reclamacións dos usuarios, nin da xestión insultante para a cidadanía, con colas nas barreiras das cabinas provocadas en parte pola inaceptable política laboral da empresa, que ten reducido o seu cadro de personal en 150 personas nos seus tres últimos anos, ata ser a empresa co peor ratio de empregos por quilómetro de toda a rede estatal. Ese é un debate urxente, necesario, nos o propoñemos. Pero hai que ir máis alá, porque hai que debatir como resolvemos esa anomalía que supón que a arteria principal do transporte de Galicia sexa explotada por unha empresa privada con lógica de mercado e non de interés xeral. Isto é, que prime a maximización dos beneficios sobre o interés xeral da cidadanía. Ese escenario de rescate das radiais de Aznar e de recuperación para o público porque vencen as concesións permite, abre ese escenario para rematar ca absurda situación de que un fondo de investimento domiciliado en Nova York sexa o propietario
da concesión para explotar a P9, a vía de articulación principal do noso país. Nese sentido, señora conselleira, nos facemos, sintetizamos estas ideas en 5 preguntas que vostede coñece na interpelación e que eu sintetizo en 2. Que vai facer a Xunta de Galicia diante do roubo a peaxe armado que supón esta política de Audasa? E segundo, por que se nega a facer un estudio sobre a viabilidade e o precio de rescatar a AP9 para o público? A súa crítica sobre o acordo ano 2011. Ten toda a razón. Toda a razón. Por que non aplica esa lógica ao resto dos acordos? O acordo de 2013, o acordo que acaba de firmar Feijó con De la Serna e con Audasa con o seu acordo onte. Por que vai ser no futuro que o Ministerio de Fomento asuma as obras, asuma a liberación de peaxes no futuro, pero non ose, en Redondela? Pero fracasei nunha idea, señora conselleira, vou intentalo facer outra vez. Eu digo que donde ten que o que ten que soportar o coste, o custo das obras e das liberacións de peaxe non son o que fan vostedes o resto dos usuarios das autopistas, ni é o resto da ciudadanía pagando impostos para que o Estado financie esas obras públicas. Se lo considero, usted non é capaz de velo, pero eu vou intentar explicar outra vez. A marxe abusiva de beneficios de Audasa, que ten un negocio asegurado xestionando un monopolio de concesión pública ata o ano 2048. Audasa non pode ganar o 50% da súa facturación. Audasa ten que ter unha política tarifaria diferente que libere peaxes, no sentido exacto desa palabra, que libere peaxes, non que lle transfira os peaxes ao resto dos usuarios, nin que lle transfira os peaxes ao resto da ciudadanía. O marxen abusivo que ten a compañía. Díxeme que lle faga un liseiro exercicio. Subir 1% a peaxe para liberar, por exemplo, de Redondela, supón darlle á empresa 1,4 millóns de euros. 1% do que factura. 1,4 millóns de euros. Como Audasa gana 700.000, a mitad do que factura, 700.000 euros. Pero además é que Audasa, si se libera a peaxe, non ten que ter empregados, non ten mantenimento. E, polo tanto, con esa medida, Audasa gana 1 millón de euros. Presumir do país, no país, dicindo que se libera un tramo de peaxe, cando en realidad o que se fai é que soporte o consulto da ciudadanía galega ese sobrecusto e que a empresa se aforre o traballador e o mantenimento, eso que é? Señora conselleira, o que eu lle estou plantexando é algo diferente. É que o seu goberno teña a valentía de sentarse diante dese especulador e negocie unha baixada das tarifas. Contra o seu marxen, que se é unha empresa normal, que gane o mesmo que Inditex, 14% da facturación. Faga eso. Para iso sí que hai que ter valentía, decisión, capacidade de convencemento, para coller, liberar o peaxe de Redondela, subindo a tarifa ao resto dos galegos. Eso, que mérito ten? Audasa non é. Vostedes non lle forzan a Audasa a ter ese acordo. Audasa está encantada con ese acordo. Como estuvo co cambio, e ten razón outra vez a conselleira, cando se lle paga a liberación da peaxe da Barcala, pues encantada, saca os traballadores, saca as cabinas, cobra o mesmo e asegurado por parte do Estado. Unha segunda idea, porque non quero, gustaría escutar a súa opinión. As radiais, 600 kilómetros, estafa de Aznar, ten que ser rescatados polo público, 600 millóns de euros. As autopistas de Franco, digamos, concesionadas antes de 1976, rematan no 2021 o seu período concesional. Que imos facer? Que vai facer o goberno? Vai volver a licitar as radiais para que se queden con elas os mesmos, os seus primos, os seus amigos, que provocaron a quiebra dese modelo? Señora conselleira, o final de Saneiro remata o período concesional da AP6. Lle vai a volver a conceder a Iberpistas a culpable, según o ministro, do colapso da autopista pola neve, vai a volver a ser a explotadora desa concesión? Estos son os elementos.
Remato con unha idea. Existe unha oferta pública, vostede o coñece, pola compra de Itinere. Na oferta pública coñecida, Global Vía, ofrece por Itinere, está negociando un precio por Itinere de 1.000 millóns de euros, por todo Itinere, que é a AP6 e moitos máis quilómetros en outras explotacións. 1.600 millóns de euros. Canto vai costar construir a 57? Canto nos custa todas as autovías que, según vostede, e é certo, o goberno da Xunta de Galicia fixo, que nacen da AP9 e que pagamos con peaxes na sombra? Non é posible que o goberno galego se plantese realmente demandar que o Estado recupere para o público a AP9 e que acabemos con ese expolio que hoxe fai Audasa sobre a cidadanía galega? Gracias, señor Lago.